Bueno, eu comprendo que este debate sexa difícil para o Partido Popular, sobre todo se temos en conta cuáles eran as prioridades a respecto deste tema do seu presidente fundador, non? Todos podemos recordar que en plena crise do Prestige o xa difunto expresidente da Xunta pois decidiu irse de cacería porque consideraba que as nosas costas en xeran de chapapote un problema menor frente ás súas ganas de andar abatindo presas por aí. Pero, sin embargo, fora do que son as prioridades de cada quen a respecto dos distintos temas que son totalmente lexítimas, non? Pois a nos sigue preocupando que se siga infravalorando a peligrosidade desta actividade, non? E eu, como cidadán, quero que a mí se me garantice a miña seguridade cando decido ir a apañar cogumelos, por exemplo, polo monte e a súa vez se está exercendo actividade cinexética. Quero que a Xunta faga compatible que veciños meus, os que sí que lles gusta a caza, poidan exercer a caza e que a mí se me garantice tamén que poida exercer outras actividades, non? Que se xan as compatibles e isto é algo que non fai de ninguna forma esta lei e, polo tanto, eu sinto-me agredido por ela, non? Tamén me gustaría que a lei, reitero, e algo que o portavoz do Partido Popular non falou absolutamente para nada, que se garantan os dereitos de propiedade da miña familia e que, polo tanto, sin a miña expresa autorización, que os cazadores da miña parroquia ou do meu concello non poidan exercer na caza na miña propiedade, non? E considero, nese sentido, que os cazadores que necesitan o meu permiso, non? Sabes o que os temas de seguridade do Partido Popular lle dan absolutamente igual e por eso se botou unha risa, xa fixo previamente co tema da accidente agroesa, xa fai no co tema da caza e ante isto é o único que lle podo pedir é que recapaciten e garanten a seguridade dos nosos veciños e veciñas. Máis nada, moitas gracias.